Nova de última hora. Marcial Dorado nega ter mantido ningunha amizade con Feijóo. A ver, amigos, nunca fomos. Mais ben, coñecidos. É un fenómeno moi curioso. Antes os políticos renegaban dos narcos para que non os relacionaran con eles, pero actualmente a política estatal devalouse tanto que son os mesmos narcos os que evitan toda asociación. Unha cousa, eu cando o coñecín aínda non era político, era só militante. Sí, algunha vez fomos de vacacións xuntos, agora mesmo non lembro moi ben a onde, sei que había neve. Sí, había moita neve. De feito, cada vez son máis os narcos que negan ter financiado nunca o Partido Popular. No. Nós ao PP non lle dimos un peso nunca. A ver, en confianza, que nós podemos patar ca mefa italiana, ca rosa, ca colombiana, pero patar cos fascistas, eso non ten perdón de Dios. Pero ti, como andan dicindo por aí que eres amigo de Seode? Que vergonza ir cun tipo que anda presumindo de foder con coellos. A ver, non dixo eso exactamente. Ai non, é logo que dixo. Dixo que seguía con interés a procreación dos coellos. Pero iso aínda me parece máis anormal, non? Agora, todos os narcos aos que se descubra calquer simpatía polo PP son expulsados con deshonra da organización. Non, joder, eu son fulmiti. É só porque daba millo empanada. Perdón. Perdón. Lourditas, iso que te sai non será un... Non será un carné do PP. Non, mamá, de verdade, xo estaba jardando unha amiga. Verás que desgracia cando volva teu pai da descarga. Denantes narcos que fascistas.